O dictamen do Consello Económico e Social de Galicia non emite críticas nin suxerencia algunha sobre os aspectos máis esenciais e substanciais do anteproxecto, como son o canon, o fondo de compensación e o procedemento de autorización, que son o cerne precisamente deste proxecto, desta lei no futuro que vai a regular o sector eólico en Galicia. Esta circunstancia determina, polo tanto, e outorga a este novo modelo que defende a Xunta unha seguridade xurídica e procedimental absoluta. Deste xeito, ponse fin en Galicia esa forma de actuar. Deste xeito, remátase con negociar o reparto de megavatios en alta mar. E queda legitimado o modelo de reparto do goberno Feijóo. Deste xeito, cúmprese dende o goberno cun compromiso electoral adquirido con todos os galegos e demóstrase unha vez máis que as medidas que está a adoptar a actual Xunta son as que Galicia necesita.